esperaba. Gracias polo aplauso, pero ahora quero que vos aplaudades vos a vos. ¡Viva Virgen! Hai 18 anos abriso este instituto e cando entramos aquí, collimos os planos e dixemos e isto que será? A sala de profes. E vimos, biblioteca. 4 paredes blancas, xeraron 4 estanterías baleiras e unhas mesas horrorosas inclinadas que andan por aí espalladas porque non había quen escribiera neles. Ben, en 18 anos temos esto. E se alguén... Aí... Bueno, porque se deba o esforzo, o traballo e a dedicación de mí. Entón, pero nunca estuvo solo para facer esas cosas. Entón, parécenos a todo claustro e a todo o instituto que sería conveniente, desde que él non esté, cada vez que entremos e salgamos, nos acordemos de que museo é por si. E a vos, pues nada, decirvos que bueno, que teño pasado moi ben traballando en este oficio e que me levo moi bons recordos un instituto, eu creo que un instituto moi con Dios e quería tamén o que vos decía antes ali nas escaleiras darvos as gracias a vos por todo o que me levades enseñado e por todo o que representades, vale? Ah, e un pequeniño detalle final. Cando pasen 10 anos eu vou me olvidar das vosas, non das caras, me vou olvidar das caras tal como os agora, porque vos ides a cambiar e eu vou a cambiar moi pouco. Entonces, dentro de 10 anos, oye Emilio, son aquel daquela clase, daquel ano, para que o recorde, porque será sempre unha alegría encontrarme con vos. Vale? Gracias. Bueno, eu non sería máis indicada para falar de que estuvo máis tempo aquí contigo, pero todo este tempo aprendi moitas cosas a tu lado. E virán profesores a reemplazarse, pero ningún será como a ti, xa que por máis que nos enseñe o mesmo que ti, por máis que usen os mesmos libros, as das mesmas palabras non serán mesmas, son a tua carisma, teu bom humor e os teus gestos. Sempre intentabas que todo fosse máis fácil, tuas explicacións raras, pero que eran as mellores.
Enseñaste-nos a ser personas con esas broncas, por cómo éramos, por el barullo que siempre montábamos, por las risas, por las caras, por todo. Nunca me olvidaré de los y no entiendo lo que tú me dices. O dichoso verbo to be, los verbos irregulares que nos volvían a todos solos. Queríamos darle las gracias por confiar en nos, por pasar la toalla con nos, con todos. No acabaríamos, Roger. Que gracias de corazón de tus alumnos. Para os que coñecichedes a Emilio agora, non pensedes que sempre foi así. Entón, durante 5 minutos, non dura máis, imos facer un pequeno recordatorio de Emilio polo seu paso polas escolas polas que estuvo. Vale? Que vos guste.